Hola, boa tarde. Mirade, aquí sei que hai que ir a fume de carozo. Entón, permitidme simplemente que diga o seguinte. Grazas á organización por acordarse de min. Estou moi recoñecido. Grazas a Neves pola súa presentación. Grazas a todas e a todos vos por vir. E grazas aos meus seareiros e seareiras que viñeron con tempo suficiente para estar aquí a primeira hora. Mirade, ídeme facer o favor de mirar a pantalla. Mirad a pantalla, non mirez para min, por favor. Entre outras cosas, porque non hai moito que mirar máis abaixo. Seguide a pantalla, por favor. A ver se sodes quen de seguirme esta pequena ficción, esta metáfora, ao fin e ao cabo, inocente. Vedes as palabras almacenadas nesas sacas enormes. Sí, vedelas. Temos infinitas palabras, son as que conforman o noso idioma. Estámolas perdendo. Estámolas perdendo por culpa de accións, de pichiños, como ese ratiño que hai aí, que roe as sacas. Ese ratiño, por certo, chamase Xirómeno, e ten un parente en Villalpando que se chama Jerónimo. Non sei se comprendedes o que quero decir. Ben, pois, imos darlle unha pequena volta. Hai unha persoa aquí diante que me vai dicir acabou o seu tempo, entón aí apavamos, sin máis. Imos dar unha pequena volta, digamos, a por que permitimos que Xinómeno actúe. Correcto. Eu non sei por que os ratos teñen nomes tan enormes, porque son diminutos os ratos domésticos, sobre todo, pero este home chama así Xinómeno. Mirade, ímolo facer andando por algún concepto técnico, pero esquece dos tecnicismos. Mirade, o primeiro é colingüismo. Repito, mirade para a pantalla, non para min. Vedes a John Wayne falando con os Arapahoes. Pois, cando nas clases de lingua galega falábamos de colingüismo, decíamos que iso estaba prácticamente esquecido no mundo. O colingüismo é unha situación na que coexisten dous idiomas ou máis, pero as comunidades, digamos, son independentes. John Wayne non fala arapajoés, dixeno ben, e os arapajos non falan inglés. Había que aclarar que era inglés e non español, xa vos dades conta por que, non? Ben, pois mirade por onde algo que considerábamos desterrado no mundo resulta que empeza a dar síntomas en certos hábitats en Galicia. En certos hábitats, sobre todo, urbanos e periurbanos. Hai mozos e mozas que apenas teñen contacto natural co galego. Por lo tanto, van camiño de ser colingües e non bilingües. E iso non é o que estaba. A iso non xogábamos. Por certo, que Xinómeno se relambe ao ver esta situación. Correcto. O segundo concepto, tampouco lle fagaden moito caso ao concepto de sí, porque dá igual como se chame. Dilesia. Eu emprego con precaución porque vino escrito moi poucas veces. Dilesia significa enfrontamento entre dúas falas. Entón, isto ten unha explicación moi simple. Nunca lle escoitastes a alguén dicir eu o gallego da televisión non o entendo. Iso felizmente está se superando porque os procesos de estandarización, de normativización, pois van dándose os froitos. A maior parte dos meus colegas, e máis eu mesmo, xa escribimos grazas nos WhatsApp, non escribimos gracias. Ben, dilesia, un enfrontamento entre dúas falas, entre o estándar e o dialecto. Sabedes que Lorena Pose foi unha das primeiras persoas que utilizou nun programa de televisión de non ficción o seu dialecto. Foi un pouco reprendida por iso. Pero tal vez todo o mundo se acorda de Marías Vivas. Aí foi onde realmente triunfou un dialecto na televisión, sí ou non? Correcto. Ben, pois mirade, a estandarización ten uns efectos nocivos para as palabras tamén. Esta fotografía fixou-me a propia Raquel Mel, propietaria de Inmobiliaria Mel de Meira, que cuida o galego ata o último. Entón, fixaos que en Meira alúganse pisos. Cágate, lorito. Pero ali sempre dixemos, en Meira, na terra de Miranda, sempre dixemos, arréndanse. Entón, cal foi o efecto nocivo da estandarización no noso dialecto? Que abandonamos o noso porque pensamos que non é, e si é. Vale, ben. Un segundinho.
Por iso, felizmente, hai iniciativas como o do Instituto da Fonsagrada que intenta recuperar o seu dialecto. E por iso tamén, na terra de Miranda, de onde vimos un grupo de xente que estamos aquí, o próximo día 11 de novembro, imos iniciar o proceso de recuperación do noso dialecto. A saca das patacas. Imos a dar por saco o ratiño. Vedelo aí. Sigamos logo. A terceira cuestión, ou a terceira palabra que eu queria visitar era diculturalidade ou diculturalismo. É un tecnicismo moderno, novo, creado particularmente pola profesora Susana Losada de Melide. Vos sabedes que a diglosia, se hai persoas que non saiban isto, aos meus parabéns porque viven moito máis felices. Pero a diglosia, digamos que é o feito de considerar un idioma superior ao outro. Pois ben, paralelamente tamén hai o diculturalismo, é dicir, a consideración dunha cultura, dun armazón cultural superior a outra. Cando se empezou a normalizar o idioma ou a intentalo, fuxiuse disto, da malla de Courel, na Orria, na terra de Miranda, fuxiuse disto, e fuxiuse tamén disto. Pero resulta que o medio rural transformouse totalmente. As vacas, esa é unha reportaxe da Voz de Galicia, as vacas felices, non sei que historias contaban. E esta, por exemplo, é Lucía, que foi premiada recentemente nun certame estatal de mozos e mozas, digamos que danlle un ímpeto ao medio rural. Iso non volveu de volta. Diculturalismo, diculturalidade. Agustín Fernández Paz chamoulle isto a cultura do bonsai. Está ben que exista, pero nada máis. Pero que non evolucione, está aí para gozar dela. Punto pelota. Correcto. Ben, e por iso algunhas persoas cremos que debemos falar de normalización cultural e non só de normalización lingüística, porque a normalización cultural vai traer a normalización lingüística. Tamén outras normalizacións que están fora do noso ámbito de acción aquí agora mesmo, a normalización económica, por exemplo. Os sacos das palabras. A cuarta, o cuarto tecnicismo que a mí se me ocorreu traer aquí é o de glotofasia. Glotofasia significa canibalismo lingüístico. Unha lingua a superior devora a outra. E isto sucede sen que nos deamos conta. Porque non sei se vos acordades que as tixelas, tiñan un rabo moi longo porque senón queimábanos as mans na lareira. Pero cando non fixeron falta os rabos longos, entonces empezaron a chamarse sarténs. Son sarténs vidgueras que incluso fan os ovos fritidos en forma de corazón, que xa fai falta gilipolle. Correcto. Ben, a glotofasia, polo tanto, as palabras que imos perdendo. Pensad un momentinho e daredevos conta que isto sucede no día a día con todo o que temos nas mans. Vale, todo o que ven bon, ven novo, bonito, guai, ven tamén coa súa forma castelán ou inglesa. Ben, pero hai unha serie de palabras que usamos porque simplemente nos queremos moi pouco. Entón, ideas para o futuro do galego, quererse. Dános conta do que temos en pantalla. Si, cando chegou a ambulancia xa fallecera. Isto escoitase moito, non se di morreu. Dice pinchou, ás veces, pero parece como se houvese, digamos, medo a que morrendo en galego non fósemos o ceo. Fixadevos no exemplo de abaixo. Gustaba máis o churrasco de cerdo que o de ternera. De feito, algún camareiro ás veces ten dificultades para entender o que, oi, dame churrasco de becerro. De que? De becerro, home. Correcto. Son os chamados eufemismos diglósicos. Non sei se alguén os estudou, a mí ocorreu-se chamarlle así. Eufemismos son palabras que usamos no canto de outras que consideramos inapropiadas. Vale? As fardelas das palabras. Fixadevos que incluso a propia administración utiliza eufemismos diglósicos. Isto forma parte dunha publicidade dunha actividade do gallás. Ordeña a vaca, cágate lorito, no gallás non se poden muxir as vacas, ordeñanse. Correcto.
fixadevos que, non sei se está lendo, eu dixemos que mirarades para a pantalla, non diríades que non vos avisei. Fixadevos que incluso os propietarios das vacas teóricas son granxeiros, non son labregos, non vai a ser o demo, coño. Vale, a quinta palabra é a autoridade. Eu estou mirando para unha persoa que hai aquí diante porque me vai dicir cala de unha vez. Autoridade. Baixo o concepto de autoridade ou o grupo a quen ten realmente autoridade, pero tamén a asociación nas que eu mesmo milito que, digamos que, naceron por e para o idioma. Cometemos uns fallos tremendos, que equivocamos a estrategia moitas veces, pero, mirade, referíame a isto simplemente neste caso. Sabedes que na Ponte Nova, en outros lugares de Galicia, como a Cedeira, hai tirolinas. Perdón, hai tirolesas. Correcto, pero a tirolina da Ponte Nova, e de vela, por certo, a tirolina da Ponte Nova, e de baixar, tremenda, a tirolina, a tirolesa da Ponte Nova, chamase así, porque quen ten autoridade, a Real Academia Galega fixo moitos estudos sobre o estado, sobre o momento que vive o idioma, e un mirenos con lupa en razón do meu traballo. Pero esqueceulle facer, perdón, que volvemos para atrás, esqueceulle poñer a disposición un dicionario, as palabras, un dicionario de referencia, un dicionario de autoridade, tirolesa non aparece con esa acepción. Pero sí que, si o ten Estraviz, por exemplo, o mellor dicionario galego con diferencia. Entón, de que vai servir que a autoridade recoñeza no futuro a forma tirolesa se xa vai estar Galicia inzada de tirolinas? É un dicionario que está ben para saber se Bolboreta é con B ou con V, pero está mal para buscar o canterlo que Mariluz e Luís que están na sala que Mariluz e Luís que están na sala agasallaron os seus veciños e veciñas cando casaron. Si o recolle, por exemplo, Estraviz. Ás veces sucede tamén o contrario, non quero tamén ser injusto, pero o que está claro é que necesitamos un dicionario que sirva para Galicia actual, coño. Vale, ben. E todo isto arrinca, tal vez, disto. A isto xa non me refiro, vale? O decreto do plurilingüismo que o que fixo foi desterrar o galego da escola. Está tendo uns efectos nocivos que, por certo, non son avariados. Vale? Mirade, hai esperanza. Naturalmente que hai esperanza. Trouxen dous exemplos, pero non son meus. Son collidos dos mozos e mozas do medio rural. Vale? Así se liga en algúns lugares. Esa xente que liga deste modo, por certo, se alguén non sabe que ironía é agochada detrás de «É tú, en silas ou en rolas, por favor, explicado yo a alguén que este desolado». Vale? Así se liga. En algúns lugares, esa xente que liga así ten amor polo seu. Aclaro que a gata chamase Nala, a gatiña chamase Nala, e a gatiña de Sheila, de Román, que está aquí na sala, está ponendo a andar a xino a menos. Vale, bueno, eso de moi boa xente. Podía decir alguna outra cousa aquí, pero teño medo que Anxos me berre. Sou de moi boa xente. Graciñas por escoitar.